Como vedes, onte activei dous nexos desos, creo que se chamaban, e unín dúas illas, polo tanto dou lugar a novos camiños ou acceso a novas zonas de ambas illas. E como vedes, xa pasei das 4 horas de xogo, 23% completado. Aquí non hai pantalla de carga, isto é unha maravilla. Teme situarme no que iba a facer, iso tamén é importante. Do punto de salvado que vemos arriba á dereita, vale, xa me lembro. Por aquí arriba non podía seguir. E que ahora mismo estou nunha situación na que claramente me fai falta o equivalente ás garras mantis, que aquí non sei como le chamarán a habilidade. Casi cae abaixo. Vale, acabo de quedar bien por ir apurado. Espera, vou ben, vale, sí. Cabe, ai non. Sei que me golpeara, pero bueno. Ainda me estou lembrando da movida de onte, eso teño que subilo ás redes sociais, está clarísimo. Porque vaya movida, tío. Vale. Uy. Vale, Manolo. ¡Manolo! A ver si me di la olla de esa manera, en serio. No, Ico, non te vas a creer o que me acaba de pasar. Dormíme en a isla estable norte e cando despedí, a isla estaba pegada a ela. Recordo que de pequena era sonámbulo, pero darme conta de que logrei conectar dúas illas mentre dormía é moi increíble. Vedes, onte xa vos comentaba que este típico fantasma que despois vai quedar como un cobarde, e confirmamos que agora pues, xa nos acaba de dar a razón, ¿no? Básicamente uneu na súa protagonista, pero atribuíselo o puto mérito. Que ganas teño de darlle unhas patadas na boca. A ver se máis adiante nos enfrentamos a él, para acabar de terlle asco. Ainda que agora igual me inmolo, porque estou facendo o parguela. Vale, isto é novo. Que eu sepa. Ui, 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 ui. Vale. Vale, aquí non estuvemos nunca. Lembrade que onte mellorei esta habilidade, o sea, fai que agora faga esa pequena oliña de daño. Pinchos, que bien. Necesito guardar. Hostia, unha movida. Oh, da nave. Peza de nave. As pezas de nave podense intercambiar por unha nave mellorada na cidade celeste.
O sea, a propia peza pode che dar unha nave diferente. Hostia. Ou eu que dá a entender o que acabo de ler. Eu pensei que eran para mellorar a que tiñas, e punto. Ah, bueno, ao conseguir esa peza curaron. Ainda menos mal. Vale. Igual ahora temos que volver á base e ver que novedades temos. Ainda que, bueno, vamos a ir por aquí a ver se podo ir. Algún lugar novo. Igual podo baixar por aquí. Ui, teño que... É que estou me dando conta de que neste xogo as habilidades creo que son algo limitadas. Por eso creo que as están dosificando tanto. Sí, a ver, onte desbloqueei un TP, pero... desde os puntos de guardado. Desde os puntos de guardado pode ir aos portais. Pensei que podería ir a outros puntos de guardado, pero non. Pero teño que estar nun punto de guardado ou nun portal para facer TPs. Non o podo facer en calquer momento. Bueno, eso é igual ao Control que xogamos recientemente. Tamén tiñas que estar nun punto específico para poder... Vale, aquí igual me tirei... Ah, mira, aquí non podo pasar porque hai esta mierda. Seguramente vai haber máis adiante. Non creo que sea unha habilidade. Isto... A ver, a mellor sí. Pode ser unha habilidade que che permita romper bloques duros, como a este de abaixo tamén, que estou pisando. Pero creo que isto vai ser máis ben algo que me permita... Que vai ser algo que che deshabilite esas pezas. O sea, que as... Que as abra... Vale, aquí temos un punto de guardado. Eu, como vedes, agora podo marcar e facer isto. Feito, ahora vou ir abaixo antes de nada. Aquí non había... No. Non hai... Aquí non hai camiño. De feito, ahora podo ir a calquer teleport destas dúas illas, porque como están unidas, agora podo ir a calquer punto entre estas dúas illas, o cual está moi interesante esta forma que ten o xogo de ir hilando as cousas. Vale, agora como vedes, como está todo nunha mesma zona, non sei agora se podo ir a unha nova zona. Igual podo romper o bloque que antes me impedía pasar por un certo sitio, porque como agora teño unha peza, a ver que cambia. Que non é... Bueno, non sei canto carto teño. 779, me dá que teño moi pouco. Igual poden coller... Veo unha persona e díxome que mataras a unha besta. Non te preocupes, xa me apresurarei a correxilo. Parece menos bastante, así que é fácil confundirse. Ainda por riba o cabrón estes. Ao final, a mellor onte, igual me iba a vir ben coller pasta cando me daban a opción. Por aquí a entrada que está por abaixo, por arriba. Hostia, Thrustmaster, benvido. Vale, doche benvida ao meu taller de naves. Vendo reparo todo tipo de naves. Se me traes dous, podo mellorar a tua nave. Ah, teñen que ser dous. E só teño un. Vaya. Vaya. Como vedes aquí ahora salen as sillas no mismo punto. E aquí tamén está bloqueado. Entonces isto ahora leva a un vacío, entende? Aquí ahora non hai nada. A isla moveuse, ahora está conectada con isla establo norteño. Vale.
O sea que aquí quedou un vacío. Vaya hombre. O sea, teño que conseguir unha segunda peza. Seguramente poida conseguila das novas zonas que podo explorar agora na Illa Unida. Quero pensar, vamos. Vale. Como vedes, aquí hai dúas pezas. Aquí hai outra que me falta por coller. Collín unha. Vou ir antes aquí. Quero ir un momento ao portal de abaixo. Bueno, isto non me deixa ir para onde quero. Por aquí para abaixo non podo ir, ou sei. No, aquí había... parece que hai como un camiño oculto. Non sei se é que aparecerá cando unha islas ou que carallo vai. Pois sinceramente non sei a donde ir agora. Igual podo pagarlle ao paxaro este que che di que por 30 moedas o teu seguinte obxectivo. E así ademais probamos esa mecánica, porque teño curiosidade por ver como che indica. E máis 30 moedas non me parece moito. O que non sei se será o típico de que ao pagar unha vez despois che vai encarecendo. Vale. Vamos a pagar. Un placer. Marcouse a nova aplicación no mapa. Un placer facer negocios. Marqueiche o teu seguinte destino no mapa. Esta isla Establo Norteño. Recorda que a pantalla do mapa podes cambiar entre distintos. Vale. Ah, mira. Vale. Vale. Hombre, pojoles. E ti por aquí? Mimake, que pasou? Que descubristes? Xa me tirou o Prime. Pois non sei se irei, non sei. As notis coitanse baixo ou é cousa miña? Igual eu teño axustado. Igual nos streams non, nos streams coitanse alto. Nos streams coitanse alto. Eu os coitas baixo, pero mellor así. Vale. Gracias polo Prime. Ves a Dorna? Conchita pregúntame se vou a Dorna. Pois non sei. Non sei. Nun principio non che digo que non, pero posiblemente chego mércores e non vou ter moita gana. Non che vou mentir. E sobre todo como faga calor. A ver, en Ribeira nunca non lembro haber pasado calor normalmente, pero vale. No está nada por ahí. Vale. Oh, non me fixen dano, que bueno. Ese ataque parece máis útil do que pensaba, Pasa que non vou para onde quería. Eu quería ir para a esquerda, estou indo polo lado contrario. E polo lado que quería non vou poder ir. Uns pas... Home, pois o xogo ainda está... Hai algo parecido, ainda que se queda un pouco cutre en comparación. As bolas estas negras que caen.
pero claro, non son tan impresionantes. Non sei se máis adiante aparecerán enemigos que sean máis porculeros. De momento os enemigos que hai non son tan porculeros. Non vi ningún enemigo que digas, guau, que asco de bicho. De momento. Estamos falando de que creo que son 5 illas e de momento solo vin 2. Sí que no enfrentamento co primeiro boss aqueles paxaros daban por saco, pero eran por ser o enfrentamento contra o boss. Pois nada, por aquí non podo subir, tío. Eu teño claro que me fai falta unha habilidade. Teño unha necesidade, o sea, dame a sensación de que o xogo che está dando a entender que tes que desbloquear unha habilidade. Hostia, vaya falsedade de cámara, non? Vaya falsedade de cámara. E menos mal que tiña aí, vedes, este é os bichos que eu me refiero. Sí, cámara mala fe, verdad. Aí deime conta que a inmunidade esta, o tempo extra de inmunidade me axudou, se non houvese comídome máis daño, Temos punto de salvado. Ai, por aquí ahora... no, por aquí non estuve. O que pasa é que isto vai para baixo, non vai para arriba. A ver, se desbloquease unha habilidade con día. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Flechas a mala fe. A ver, sendo sinceros, de momento, a pesar das mancadas que tiven e tal, non vin, aparte desta mierda, isto sí que foi a mala fe da cámara, pero tantas cousas a mala fe como Hollow Knight, de momento non vi. Vale, ese bloque podémoslo romper. Vale. Ui. E aquí se presentan as tres grandes bestias da illa cinzas. Creo que as illas non se separaron por horror. Creo que estas tres bestias planearono todo. Bueno, xa está todo isto, sígueme. Xa casi estamos no burato mortal dos espíritos que escaparon fai pouco. En serio, tío. Non será algo dos espíritus da bestia anterior que matei? Ese NPC dá repelús, Aquí non hai nada. Vai, hombre. Ui, ui, ui. Isto creo que vai ser o seguinte boss. Será un intento de... como se chama? Das guerreiras estas mantis. Como mellor vai ser un intento cutre. Joder, Manolo, manco. Sí, home, pero digo polo de que son tres. Pero sí, parece un do trío, se o queres ver. Ah, mira, aquí ahora desbloqueo esto. ¡Oh! Qué gustazo da desbloquear camiños.
curarnos aquí. Me da que vou cara a outro boss xa, Madre mía, chaval. Era visto. En vez de ir para baixo, vou para arriba. Estáche gustando a visita? Sei que o camiño é difícil, pero unha vez vexas o burato mortal dos espíritus que escaparon fai pouco, todo valerá a pena. Me dá que este rato vai acabar mal, Non sei vos que pensaredes, pero me dá que vai acabar mal. E agora démonos presa. Os espíritus están famentos, madre mía. Hola amigos. Pilleinos, Vamos a ver qué tenemos por aquí arriba. Ah, mira, por aquí puedo ir a ese sitio. ¿Habrá una habilidad de aquí adiante? No. Estamos no burato mortal dos espíritus que acabaron fai pouco. Como conta a historia, as criaturas que viviron no pasado en esta illa colocaban os seus espíritus de todas as bestias ás que mataban nunha tumba nas profundidades destas ruínas. Cando se encheu a tumba, sellaron as ruínas. Entón a tumba quedou destruída a mans dun lunático monstruoso. Os espíritus que sobreviviron escaparon a este burato, donde esperaron pacientemente a que o seu mestre lles ofrece un sacrificio para alimentalos. Menuda historia, Uy, vaya a abrir la trampa. Quédate ahí que voy a trampa que puedes... a que puedes botar un vistazo máis de cerca. Mi má, tío. Que hijo de puta, así de claro. Ahí vai. ¡Hombre! ¡Nos han pillado! ¡Nos han pillado! Ah, ratonciño, non te había visto. Canto tempo levas aí parado? Creo que non é xusto para este cliente real que te quedes aí quieto e escoites a visita sen pagar. Vamos, vaite, estes espíritus están famentos. Mira o que fixestes. O meu, digo, cliente escapou pola túa culpa. Ahora que van con estes espíritus sedentos. Rana turística. Hijo puta, Hostia, non lle fago dano, tú. Vale, teño que abrilo. Non me sinto mal, por ese puto hijo puta. Non me dá pena ninguna. Quero o reembolso, por favor. Pois eu non che teño os cartos, amigo. Ou bueno, mellor sí. Soltou algo de cartos o bicho, non? Como subo aí arriba, by the way? Aquí está o interrogatorio, by the way. Pero non sei... Oh, unha habilidade, está roto, espera. Unha habilidade, cal será? Escalar! Mantén saltar mentre estás en contra unha parede para escalar. Wow. A ver. Oh. Escala. Bueno, eso... Boss tampouco. A mellor o boss hai na hora, ti espera. Oh. Bueno, garras mantis non son, pero... Boas faron. Por fin teño a habilidade que tanto levo dicindo no stream de onte, máis no de hoxe, claro. Aquí non hai nada, non? Vale, a interrogación era para indicarme esto. Vale.
Ahora creo que sí que hai moitos sitios que teño que ir. Mentras estés pegado a unha parede, apunta hacia o lado contrario e pulsa salto para ao mesmo tempo impulsarte. Vale. Dineros. Brasileiro quedou decepcionado co supuesto boss, porque el quería verme morrer, non que morrese o NPC ese. Vale. Pois pudeches entrar onte, porque onte foi a clave, que ademais onte houve clipazo. Creo que esta habilidad se vai supoñer un adiante enorme, aínda que supoño que xa o xogo se encargará de crearche obstáculos de forma que non podes escalar, como un teito, por exemplo. O que si estou vendo que esta habilidade pode dar pé a que teñas acceso a lugares, digamos, camiños a segredos e cousas así, en plan, camiños ocultos. Toma. Pero bueno, de momento non vexo moito. A ver. Uy, que caio. Vale. Creo que había un camiño aquí, pero a lo mellor estaba cortado, ¿no? Ah, bueno, sí, certo. Joder, xa, pois esquecíame xa da merda esa, A miña memoria a veces fállame. A ver, hai algo por aquí. Reloxería. Vale. One moment. Porque ahora que teño esta habilidade podo facer TP. Aquí. Ah, bueno, aquí non podo pasar. Shit happens. E aquí. Aquí podo subir. Aquí está cortado. Supoño que terei que ir a outra illa ou sabe Dios. Vamos a ver. Agora ten que haber moitas zonas que podo explorar ca nova habilidade. A collóns. Cuidado cos nabos. O comezo do xogo.
Algo me di que as pedras esas que vos comentaba antes, máis adiante se van poder destruir. Aquí está demasiado arriba, pero creo que máis adiante podía escalar. Que teñas a posibilidade de romper cousas que xa rompeches antes. Aquí vamos. Hostia. Vale. Vale, esto vai de tempo. Yeah, boy. Melloras. Aumenta a velocidade de escalada, cartos ou velocidade de disparo. Cal credes que é mellor? Estoume xa pensando nesta. Pero vos cades vedes mellor. A verdade de disparo sigo pensando que non me parece tan útil. Ti crees que é útil, Trumaster? Agresividade todo o día. A ver, tamén é verdad que unha vez que a collamos igual nos dá pé a unha habilidade máis interesante. Porque esta sabedes que non vai a desaparecer hasta que a colla. E esta tampouco. Vou coller velocidade de disparo. Vamos a facer aí caso a Trumaster. Tampouco vexo unha diferencia que digas ¡guau! Como cunde. Pero bueno. Agora xa está. A ver, a velocidade de escalada agora tampouco é que me vai a aportar. Sempre podo saltar. O sea que realmente a velocidade de escalada non sei hasta que punto é útil collela, pero vale. Como vedes aquí non sirve de nada escalar. Vamos a seguir por aquí a ver se hai alguna cousa que podo. Porque ahora solo queda explorar, explorar, explorar. Dios, cómo sube de rápido saltando, Vale, aquí xa vedes o primeiro límite que nos impoñen por moita habilidade de escalada que teñamos. E aquí temos unha pedra que creo que, bueno, creo no, solo se vai poder romper desde o outro lado. Punto. Da agresividade todo o día. Non sei se o dixeches con esa intención, pero lembrou-me de aguantaría todo o día. Vamos a ir aquí. É verdad que antes non podía subir por aquí, ahora sí. Vale, un desos de tempo que non o vou coller. Eu que isto vou non deixar para outros momentos. Seguramente en parte me podo arrepentir de non probalos, pero bueno, da igual. Un sitio que ainda non coñezo, non vou facer esa movida. Están os nosos amigos, os paxaros, que me acaba de dar este por lo cu, por imbécil, e este casi me daña tamén por imbécil. A ver.
Oh shit. Oh my god. No pensé que pudiese saltar eso. Wow. No. Es un manco. Relojería. Es por aquí. Oh, puto nabo. Nabo a mala fe. Voy a morrer. Oh. Pensé que había una habilidad ya aquí. Sería muy easy peasy, ¿no? Que voy a hacer ya otra habilidad tan pronto. Que aquí ahora con esta habilidad estoy explorando de carajo. Estoy a punto de morrer, by the way. Uy, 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 uy. Oh, un camino secreto. Bueno, no sé si es tan secreto. Oh, una habilidad. ¡Me la juego! Es verdad que puedo escalar, si no caí, Vale. Usar un teletransportador recupera saúde. Interesante. Interesante. Bueno, coller. Sin duda. Ahora, también me pueden haber curado ahora mismo. Hostia, que casi se me olvida que puedo escalar. Este xogo todo que che cure, creo que vai vir ben vido. ¡No! Mancada manoloide. Necesito curas. Voume matar aquí, Voume matar cos pinchos. Voume matar cos pinchos como no Hollow Knight. Oh, Hollow Knight. ¡Oh! No pasó nada. A facer aquí... ¿Cómo se chama? Ala vai, Manolo. ¡Manolo! A facer parkour. Parkour. Vale. Jodeu me morrer aí, ¡Toma! ¡Hostia! Me dou uma final, hijo de puta. Qué rabia me debo haber muerto, tío. ¡Me cago en la pedra de virgen! What the fuck? Al final voy a morir antes de llegar allí. The fuck, man? Un poco más daño, me. Voy a morir otra vez, A ver, ¿qué empuja porque morro otra vez? Alejo levantando a mano. Bueno, y Alejo igual se fue de nada.
obviamente. Obviamente iba a morrer. Ainda que o que acabo de facer foi unha macada como un templo. Vale, aí te las túas mortes, brasileiro. O brasileiro ahora está aí con a cara de Duende Verde en Spiderman, disfrutando. Ai, morreu. Que placer me aporta eso. Vale, antes podía curarme viendo por aquí. Ah, mira, esto non o rompín. Hostia, mancada a miña, non vir aquí antes curarme. Porque esto ahora cúrame. Mancada miña. Pero non pasa nada. Bueno, ahora que estou aquí, podo facer esto. Joder, os teleports non che deixan collelo no orden que queres. Habrá algo aquí? Sí. ¡Dineros! Pero boa falta me van a facer os dineros, Bueno, podemos farmear, O bo de morrer aquí é que podes farmear como un cabrón. Aproveitando que tes os xarróns estos para destruir outra vez. Espera un momento, rexenéranse se volvo ali? Se non está moi chetado eso. Ah, no. Se non estaría moi roto xa a farmear neste xogo. Pero vamos a ir con calma, porque antes iba un pouco apresurado. Vale. Antes morren aquí. Oh, Hollow Knight. Uy. Vale. Esto le gusta facer o golpe culo, esa ave. Vale. Vale, ¿qué camino nos leva aquí? Esto es solo para desbloquear un atallo, en serio. Pues creo que sí. Bueno, aquí non estuven. Uy! Peza de nave. E temos dúas. En teoría con esto podrei mellorar a nave. En teoría. Epa. Vale, pues vamos a ir aquí. Yeah. A ver canto nos cobra ou como é o rollo. Ah, mira, xa nos salen exclamacións. Anda, xa encontrei suficientes pezas de nave, pois xa estaría. Esta aeronave ten incluso un arma que pasote. Arma
disparase na dirección na que te movas, pero apuntará automáticamente si detecta peligro. Solo tienes que manter pulsado a atacar para disparar. Cuanto más cerca estés del objetivo, más rápido dispararás. Eso sí, necesitas una granada más grande que esta. O sea, si necesitas una granada más grande que esta, voy a necesitar 3 pezas máis e un asterisco. Oh my god. Oh my god. Hostia, cuidado, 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 Mira, ahora puedo romper esto. Oh my god. E accedemos a outra illa, ¿no? Oh my god. Os do trío. Aquí debaixo está a isla Cinzas, hogar das 3 grandes bestias. Son as islas máis peligrosas e malvadas de todas as illas. Eu solo dou a opinión de que de conectar todas ellas é imposible, porque estas 3 grandes bestias xamais o permitirán. Con Illa Cinzas desconectada do resto, puderon prosperar e crecer, pasando de ser bestias pequeniñas a xigantes aterradores. Pero que baixón, a verdade, como que te das conta de que estás perseguindo un objetivo imposible. En fin. Bueno, xa veremos. Oh. Hostia, ahora aquí... Estou facendo esculturas dos mellores guerreiros da historia. Este oco para quen consiga derrotar as 3 grandes bestias e conectar as illas. Quen sabe, quizás algún día teñamos a túa estatua aquí. Pois ao mellor sí. Ui, que lugar tan tétrico. Que medo dan os piratas do ceo? Pois levo no claro, porque non teño nada caro que me podan roubar. Va, por aquí non vou ir de momento. Vamos a explorar ali. Ainda que polo que me dio a NPC dá má sensación de que a mellor será pronto para ir a esa illa. Vaya hombre. Falei adiantado. Eu non son unha guerreira de verdade. Ainda me estou entrenando. Pero algún día serei a guerreira máis forte de todos os ceos. Vale. Bueno, esta é a parte que está vacía, non? É que en teoría hai un sitio que había tamén un bloque rompible hacia abaixo. E quero ir ali antes de nada. Non sei se era aquí. No, aquí non era. Espera, este aumentaría a pasta? Pois sí. Canto máis uses, máis caro se volve. Confirmamos. Ainda que eso tamén é bo porque é unha forma de... Bueno, al menos é un indicativo de que... Unha forma de saber que usastes esa axuda, non? É máis, ten sentido para non abusar, basicamente. Mantén atacar para omitir a escena. Peleo bot. Pois non me esperaba atopar isto aquí. Non me esperaba atopar isto aquí. Oh, fuck! Uf, esto vai me matar. Nah. Estou a punto de morrer porque estou manqueando.
que solo teño que manter pulsado. Oh. Bueno, estaba claro que iba a morrer. A ver, o propio xogo xa dicía que iba a disparar cando houvese enemigos cerca. Xa o dicía. Que dispara para onde apuntas, pero que cando hai un enemigo cerca xa dispara automáticamente. Pois a verdade é que non me esperaba topar un enemigo aí. Arriba sí, pero aquí a verdade é que pensei que habría o acceso a outra illa. Que está claro que hai, pero tens que matar este enemigo antes. O problema son esquivar as putas bolas. Buah. E canto máis cerca, máis dispara. Máis rápido. Ui, e doume, me cago na puta, tío. É chungo, é chungo, O sea, aquí vai-me salir as veces que morrí. Morreches 50 veces. Morrí 50 veces. Parece que non seguiste o meu consello, pero a pesar de iso, aquí estou para cuidarte. Poucas me parecen, a verdad. Estaría ben, isto sí que é un detalle que creo que no Hollow Knight, que eu sepa, non hai. Estaría ben saber cantas veces morrí no Hollow Knight, porque aí creo que morrí moitas, Porque pensade que xa solo ca merda esta do bosque, non me sale agora o nombre, sempre se me olvida. O Marvel, non sei que. Xa solo con ese boss morrera máis de 30. A ver, aquí é esquivar as bolas, porque se mantás o botón de disparo xa non tens que facer nada máis. Solo esquivar as bolas. Joder, comíme eso, me cago na puta. Ai, madre. É que se me como ese daño de mierda, fácil de esquivar. Bueno. Pues nada. Xa estou a punto de morrer. O sea, é que estou morrendo de forma patética agora, Nada. Intentarase. Aí está outro contando agora. Joder, pero que me estás contando, chorbo? É que parece que a veces estou... Ah, esa sí. Pero hai veces que estou comendo bolas que son fáciles de esquivar, tú. Ui, ui, ui! O a nada de morrer. El tamén, pero eu tamén. Estou a nada, estou a un golpe. ¡Oh, golpe!
Aí está! Segunda fase, que era ahora, oíste? GG! Pois aquí temos unha illa nova. Isla Oriental. Isto parece un xogo de letras como o de Brasileiro. Vale, xardíns colgantes. Vale, estou tocadísimo de vida. E ten que estar o purculero este aquí. Ico, presente ao meu axudante, Coba. Tuve que buscar a alguén que me axudara porque non podía cargar con todo o meu botín eu só. Teño unha idea. Podría ser o axudante de Goba. Por algo se empeza, non crees? Que cabrón. Non todos os días se recibe unha oferta dese calibre. Salvar o mundo é super mega divertido. Ti tamén deberías probalo. Home, xa é o que estou facendo. Este é como brasileiro, ese tío. Creo que é do mismo porculero, do mismo nivel. Que opinades? Vale, un portal desbloqueado. Non sou eu. Isto que é unha nube? Oh! Hostia, que guapardo. Xa me estou vendo a de dificultades que vai supoñer isto, chaval. O que pasa é que non acelera a caída. Aí hai unha decepción. Vale, aquí sale unha señal. Entrada ao xardín. Vale, pensei que era unha fórmula, tú. Ah! Benvido ao meu xardín. Colecciono plantas pouco comúns e únicas de toda a illa. Si, nas todas as illas. Sígueme e dareiche unha volta rápida. Esta flor é a máis alta de todas as illas. Calculo que mide polo menos 150 metros de alto, a modo. Podía medila, pero ruinería o misterio. Continuemos. De feito, creo que tendo cartos debía usalos despois para algunha mellora, ao mellor, pero xa veremos despois. Seguro que pensas que esta é unha rocha, pero trátase dunha planta que se fai pasar por rocha. Ou pode ser que si sea unha rocha. Non me acordo, o sea, non me lembro. Esta é unha simple folla, pero dibuxei unha cara para que parezca máis amigable e acolledora. Vale. Está bien. Hola. A planta que estaba aquí escapou. É especialmente duro para min porque non era unha simple planta, era un amigo. Tamén era a atracción estrela do xardín. Se a ves, tráema, por favor. Vale. En estes ocos todavía non plantei nada. Se encontras algunhas semillas, tráemas para plantalas. Bueno, espero que disfrutaras da visita. Vale. Portas, pero sin as físicas. Vale. Vale, vedes aquí xa un obstáculo. Como vos decía. Cal é o obstáculo para esta habilidade? Un teito. E aí o tedes. Oh, un punto de salvado. Bueno, levo unha oriña. Oh, unha habilidade. Vale, os enemigos xeneran unha explosión moito maior ao ser eliminados. Aumenta a capacidade de munición e cartos. Cal vedes máis atractiva? Cal vedes máis atractiva? Eu creo que dos enemigos xeneran unha explosión. Pode cundir, pero ao final os enemigos non suelen estar moi... A mellor contra un boss que solta outros enemigos e que a explosión desos enemigos que xenera faga daño ao boss. Pero bueno, a munición nunca ven mal. Que pensades? Que é máis útil? Aumentar a munición ou a explosión? Bueno, aquí dinos brasileiro as flechas. Por vamos a elegir flechas. Esa da explosión seguramente... Bueno, como a todo. Igual o dos cartos tamén o terei que acabar escollendo.
Porque posiblemente despois dean cantidades de cartón maiores. Estou pensando que igual sí. Hostia, enemigos novos, porque claro, esta é unha illa nova. Isto lembrame a un bicho do Hollow Knight? Ou imagínamo? Os da zona esta que disparaban láseres do... Non me acordo como se chamaba a zona aquela. O dos cristales, sí, pero sin láser, o sea, lanzan bolas. Sí, a esos me refiero. Hostia. Hostia. Uf. Ai, que aquí hai unha parede que nin a vira, tú. Oh, nin a vira a parede. Oh, vale. Buah, teño que darme máis prisa, Dios! É que estou moi lexos de... A ver, esperad un momento. Joder, que no. Vou con atraso. Oh my fuck, por agarrarme a parede. Me cago en Buda. É unha puta jodienda, Ao agarrarse a parede perdes moito tempo, Me cago na puta que o pareo. Me cago en Buda. Que rabia. Aí está. Se te tiras no leite para coller o penúltimo. Vale, aumento de saúde, velocidade escalada. Isto antes non o puxeron. Ou cartos, aquí non teño dudas. O leite, di o outro. O leite. Aquí, se te tiras no leite, sempre caes. O sea, apareces no lado opuesto. Salud. Salud por qué? Polo leite, que dis? Quen estornudou? Ah, dilo vó. Saúde. Hostia, que hai unha palanca aí. Estes bichos non dan tanto polo cu como os dos lásers que me comentaban. Vale, agora teño dous camiños. ¿Y esto qué es? ¿Esto para qué sirve? Ah, para saltar encima. Tiene sentido. Hostia, planta, chaval. Oh yeah. Ah, mira, esto también se recarga munición. Oh my god. Oh my god. Hijos de puta.
my fuck god. Bueno, con esta mecánica va a andar polo cu o puto xogo. Ah, bueno, é unha habilidade. A ver. Vale. Volveu a que mencionamos antes. Os enemigos xeneran unha explosión moito maior ao ser eliminados, porque isto creo que xa ahora mismo xa fan daño. Emite unha explosión tras recibir dano. Isto sí que me parece interesante. Isto é como aquel amuleto do Hollow Knight que soltas espiñas cando che fan daño. Que ahora mismo tamén fago daño, pero solo cando me queda pouca vida. En cambio, si cada vez que me fan dano fago eu dano, sí que me interesa. Sí que me interesa. Lol, non collí ninguna nube. E que se lle dou con esto, que pasa? Rompo directamente. Oh yeah. Pouco máis, vou pos pinchos outra vez. O bo é que neste xogo, cando te pinchas, non volves para atrás como no HK. Aí vou. Vale, o sea, lanzo flechas pos laos. Menuda merda de explosión, tamén te digo. Mancadas Manoloides presenta... Que o de non poder curarme cos bichos dá polo cu. Merda, manqueixo. Vale, Manolo, vas morrer por gilipollas. Bueno, está claro que aquí xa vou morrer. Morrín 3 veces aí, xa non sei. Soltou flechas ou... Non me esperaba que saltase tanto, hijo de puta. Hostia, que estou indo ao revés, ¿no? Sí. Sí, a verdad que foi buenísimo. Yeah. É que cando lle das con este ataque, mátalo dun golpe, tú. Por aquí que hai. Por aquí non fun antes. Vanemos ir por onde estaba indo. Pero é por culer, esta parte do xogo. Vale, Manolo. Vale, Manolo. Vale, Manolo. Podes deixar de comerte daño, Manolo? Porque aí xa... O sea, wow. Mas manco imposible, Pois vou volver para atrás. Tío, unha putada que, insisto, A ver, xa sei que está sendo claro. Ou podo ir por aquí, vou ir por aquí. Se morro, morre. Está sendo claro que a dificultade deste xogo radica neses momentos que, o sea, básicamente que non podes curarte. Esto fai me dano. Ten pinta. Au. Unha habilidade. Cartos. Explosión dos enemigos. Aumento de velocidade de escalada. Pues esto, ala, sin dudar. Estos enemigos son inmunes. Qué bien. O sea, da igual por donde vaya, que todo está hecho de trampas. De cabróns. Vale, enemigos.
Hijo de puta. ¡Qué hijo de puta, Sí, pero estaba visto que iba a morrer, la verdad, Estaba muy claro. Qué cabrón o puta Alejo, facendo predito. Facendo predito, Alejo. Sí, vou moi a masoca con estas plantas, a verdad. É que estou moi impaciente. Estou moi impaciente, cara. Alejo notouno e dixo, vai morrer porque está claro que vai morrer. Alá, Manolo, moi bien. Bueno, a verdad que empezo a entender por que son tan impacientes. É unha asquerosidade, bicho. Vale. Oh my god. A ver, podo escalar por aquí. Podemos facer a ñapa? Creo que no. Ui. Por fin, bicho asqueroso. Bueno, de momento sí. De momento vou vos decir que sí. Podríase decir que de momento podría ser o bicho máis asqueroso dos que vin. Tanto como a mosca esta do Hollow Knight que che tiraba cristales, no. Esa era con diferencia a máis hija de puta. Hostia, isto é novo. Dios, a mosca dos collóns, A ver, no Hollow Knight hai moitos enemigos por culeros. Pero eu creo que como a mosca que estou comentando, creo que non houbo ningún que me dera máis asco que ese. A mellor hora podedes decirme exemplos de bichos que daban tamén asco. A ver, hai outros que eran máis jodidos. Pero é que a mosca, facendo o que facía, e sobre todo no ambiente no que estaba, temos aquí unha semilla. Semilla recollida. Vale, se escalo. Un portal. E podo darlle a semilla. Non sei nin onde estaba a conexo. A conexo que estaba arriba de todo, non? Neste xogo realmente estou vendo que si queres farmear non é tan difícil. Si é unha planta feita dereita. Se ves máis semillas, tráemas. Vale. Sen fallo. Parece que consiste en 3 semillas. Non sei por qué. Vale, imos ir pola dereita, que é o camiño que antes collín. Ai, o das nubes. Pois xa me olvidaba das nubes, tú. Lol. Vai ser asqueroso, Vale. Por aquí antes non fun, non? Ah, vale, por aquí non podo pasar.
Hostia, unha interrogación. Ah, mira, unha semilla. Vale, por eso poñen o sea que... vale. A interrogación ponse porque é un obxectivo. Cando pagas tamén cho poñen directamente. Vale, aquí xa estuve, que é onde conseguín a habilidade. Vale, Manolo. Menos mal que teña inmunidade esa. Vale. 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 Mancadas manoloides presenta. É que doume conta neste xogo que me está pasando moito de como me daño por precipitarme, por ser prisas, por querer meterme prisa eu mismo, tío. Porque non é por outra cousa. Bueno. A ver, adiantas F agora tamén, Throwmaster. ¡Pum! Bueno, ahora no porque teño vida de sobra. Entonces non adiantamos F porque... Ah, mira, aquí hai unha semilla. Abrimos o camiño este. E seguimos baixando. Ademais, creo que neste xogo se agora morrese... Temos aquí un portal, cojonudo. Se agora morrese, non sería tan penalizante porque creo que a planta a conservaría. O sea, a semilla esta que acabo de coller, a conservaría. Entonces, claro, eso sí que en certo modo lle quita dificultad ao xogo. Vamos a darlle a semilla. O leite. Védese que cando... Non sei se é por tempo, cando avanzas X pantallas, os xarróns estos rexenéranse. Podes farmear aquí cartos como un cabrón. Só hai unha cousa mellor que é unha planta. Dúas plantas que rolen. Como lle sabe, Se fosen como os pinchos do Holo que che mandan para atrás, diría F. No, a verdade é que é o que dixen antes. A verdade é que iso... a ver... Axuda... Pero tamén che dé a situación... Unha situación diferente. Pero bueno, diría que é máis fácil porque hai situacións nas que... Coméndote daño podes avanzar. No Hollow Knight, no. No Hollow Knight podías comerte 20 veces os pinchos e ibas para atrás e quedabas aí atascado. Neste podes avanzar a coste de comerte unha hostia, basicamente. Está claro que eso facilita as cousas moito. Vale, esta zona é nova, se non me equivoco. Ui, enemigos. Ou non. Aquí non podo subir. Non, aquí non podo subir. Pensei que iba a aparecer un enemigo que me dese unha rampla ou algo. Porque ahora mismo... Vale, puedo subir, creo. Vamos a ir por aquí. O caso é que sí que pode levar a situación aquí o xogo a que te inmoles por facer esa táctica, pero está claro que sempre é peor que che leven para atrás.
Ah, aquí xa estive, sí. Vale. Que aquí é donde había unha porta. Estou indo ao revés de antes, basicamente. Aquí é donde estaban as plantas. Ui. Vale. Imos para a esquerda. Aquí igual se baixo vai estar o camiño cortado. Mira, pues aquí está o obxectivo. Vale, aquí parece que van usar a mecánica do leite, como di... Easy peasy. Pero me da que poden complicar máis adiante. Enemigos. Easy peasy. Oh yeah. Os xerros esos hasta se consideran enemigos. Bueno, comimos daño da rocha por gilipollas. Por non variar. Tampouco é novedad. Mira, aquí se salta aquí. Hostia, que cabrón. Que atravesan eles a nube tamén. A ver, era de esperar, ¿no? Pero bueno. Joder, Manolo, faste nervioso. Son manco, Confirmamos que son manco. Confirmamos. Son moi manco, É que a verdade é que eso foi manquear no siguiente. Hostia, estaría ben que as bolas tamén atravesasen a nube, ¿no? E aparecesen aí en bucle. GG easy. Imaginaste que acelerara, tío. Sería hostia, tío. É que crasheara o xogo por acelerar tanto. Manolo manco e masoca. Manolo manco e masoca. Ai, que están caendo. Manolo manco e masoca. Bueno, ahora vai facer Alejo un predit. Bueno, Alejo é calquera, porque ao final xa casi morro aí. Ui, non me dou de milagro. LOL. O peido. Oh shit. Fuck me. Oh, mira, semilla. Semilla recollida.
Aquí non hai nada, non? Aquí creo que xa podía... Vale. Por certo, acabas de dar conta, igual que a mí, que levo casi todo o puto partida sin usar esto. Así de gilipollas son. O sea, guau, En general podía manquear moito menos ou, digamos, non morrer tanto ou morrer un par de veces menos se usase esa habilidade, pero bueno. É que me encantan as plantas. O sea, é o que me encanta das plantas. Ah, mira, unhas plataformas. Que guapo. Que guapardo. E aquí habrá un boss. Canta postas. Canta postas, habrá un boss. Pero haxa non o boss. Buah. Unha planta de boss, é planta piraña. Pois vou deixar cas ganas para o seguinte stream. Vou deixar cas ganas para o seguinte stream, porque xa leva hora e media, van ser as 10. No, ides quedar cas ganas. Ides quedar cas ganas. Tira sub e doulle un try. Se tira sub. Quen me tira sub aí? E fagolle un try. Chantaje emocional. Non sabe, no contesta. Talo pensando ou non? 6 horiñas, 2408 de moedas, 20 habilidades, 35% completado. O sea, xa superei un tercio do contido. Hostia, tiroume o Prime. Tirou fíxome caso. E anotade este día como o día que Brasileiro me fixo caso e me tirou o Prime. Pois bueno, ahora vamos a cumplir, ¿no? Ou non? Veña, va. Planta desbocada. Hostia, eso me lo esperaba. Oh my god. Ah, as espiñas tamén fan dano. Como é? Oh my god! Oh my god! Oh my god! No, pinches, no! No, este boss estou no vendo jodido de pasar, A ver, xa estaba en plan, vou volver a fazer un try. Hostia, pero este é chungo, A parte esa dos pinchos é chunga, Bueno, esta non che digo tampouco. Ah, vale, po. A táctica... pero é chungo, A táctica ir saltando dunha nube a outra, pero... Ollo,
ese último sempre me dá, Pois teño moito que mellorar, O que si estou vendo é que moi probablemente... A ver, cantas moedas vin que tiña? 2400. Deixadme... Vamos a facer... Bueno... fago o seguinte día. Senón porque agora enredo. Esas sabedes que son de enredar. Pero este... A ver, ahora esas... A ver, vaime pasar como o anterior. Voume comer moitas mortes, pero vou coller práctica. Ahora ben, este boss, co tema dos pinchos, e ted en conta cando fago en Rage, se por exemplo vai facer o mismo ataque, pero as bolas van ir máis rápido, eu este boss vexo jodido, Creo que de momento, con diferencia, vai ser o máis jodido de todos. De momento. Non sei que opina de vos, pero eu estou no vendo jodido. E ademais, o das bolas, o das pinchos naranxas tamén estaba comendo mo daño seguido, pero bueno, é prematuro aínda opinar. E a todo isto, gracias de novo a Brasileiro por ese prime, 5 meses que leva xa. Deixámoslo aquí, vámoslo deixar aquí. Pois nada, gracias por ver este stream e vémonos no próximo. Chao.